O concurso hípico no Camiño atraerá esta fin de semana a Sarria millares de afeccionados ao mundo do cabalo. Esta iniciativa tan importante para este concello que ao largo destes 3 últimos anos fixo que un montón xa non só os que veñen a facer o concurso de salto, sino toda a xente que ven a ver este espectáculo tan impresionante que, bueno, esperemos que este ano este con moitísima máis afluencia de público. Na súa terceira edición, o certame de saltos conta con 200 cabalos inscritos. É un referente para toda a comarca de Sarria, para toda a provincia, e que estou completamente seguro que vai a ter unha cuarta edición e incluso se vai mellorar o número de inscricións que ali se reciba. A competición tenta promover o camiño francés o seu paso pola comarca. Sen intentar que cada año los jinetes peregrinos ya conozcan un punto de partida y emprendan su particular camino en julio, aquí en Sarria, para competir. Y quién sabe, si alguna vez a caballo andando hagan un recorrido de Piedrafita a Santiago como outros romeros. Este ano a de Sarria será a primeira das competicións da Ruta Asturca-Laica. En a Deputación de Lugo sempre apostamos por este tipo de celebracións porque creemos en que a dinamización e dar a coñecer as nosas vilas e os nosos concellos é fundamental para o seu desenvolvemento futuro. Entre os trofeos que recibirán os participantes figuran pezas creadas no Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. A TIC colabora co evento deportivo.